Bos días a todas e a todos. Moitas gracias por vir ata aquí a esta rolda de prensa onde vos damos conta dos asuntos que precisamente vimos de acordar na Xunta de Goberno recén celebrada. Unha Xunta de Goberno na que aprobamos a licitación do contrato da suministración mediante o arrendamento sen opción a compra dos sistemas de impresión para toda a casa, para toda a Deputación. Un orzamento de licitación de preto dos 403.000 euros, un contrato a 2 anos con posibilidade de ser prorrogado por un terceiro ano, é dicir, por un máis. Co contrato que tiñamos ata este momento contábamos con un total de 139 impresoras e agora vamos a ter un total de 180. Suministramos impresoras tamén con este contrato aos centros de atención a maiores que temos dependentes da Deputación Provincial de Lugo, ao Servicio de Audiovisuais e nos museos tamén e na Granxa Galloso Castro. Os criterios de valoración tidos en conta valoran o consumo enerxético das máquinas, tendo en conta aquelas que teñan un menor consumo e que sexan máis respetuosas co medio ambiente e, ademais, tamén se inclúe unha ferramenta para optimizar o uso de copias e as impresións que se realizan. Isto no tocante a este contrato para contar con eses sistemas de impresión para toda a casa. Tamén se aprobou a licitación de outro contrato máis, neste caso para o servicio de mantemento das instalacións térmicas e o control de prevención da lexionela, un orzamento que ascende a 167.000 euros. En este caso, o contrato é de 2 anos, pero que se poderían prorrogar ata 4, é dicir, por 2 máis. Este contrato levámolo facendo xa varios anos, pero nesta anualidade en concreto mellórase o incluir o mantemento de lugares de almacenamento e depósitos, instalación de receptores onde hai a recepción de gas e tamén os controis de potabilidade e consumo humano de auga. E este venres, tamén nesta Xunta de Goberno, aprobamos un conxunto de actuacións que se van a realizar cos remanentes do Plan Único do ano pasado, do 2019. Con respecto a isto, por un lado, temos un investimento que corresponde ao Concello de Lugo para facer inversións con estes remanentes para un conxunto de obras que ascenden a máis de 106.000 euros en total. E, en concreto, van a executar a mellora da estrada LU 234, que é a que conecta Lugo con Outeiro de Rei, unha estrada moi transitada e moi importante, polo tanto, para toda a veciñanza desa zona, pero tamén para os que temos que utilizala cando nos desplazamos por eses lugares. E, ademais, tamén van a realizar 2 abastecementos de auga, un deles no núcleo de Penarrubia, en Orbazai, e o outro en Cardoso. No mesmo sentido, e con remanentes do Plan Único do ano 2019, o Concello de Trabada vai a investir máis de 10.600 euros que se van a dedicar á mellora do acceso á escola de Villapercide. Eso no tocante aos remanentes do Plan Único que se van a aplicar nestes 2 concellos, no Concello de Lugo e no de Trabada. E logo, en materia de estradas, aprobamos unha modificación na redacción do proxecto da obra de mellora da estrada provincial LUP 1901, que é a estrada que une os concellos da Fonsagrada e Navia de Suarna, e esta modificación o que inclúe é a incorporación de máis bionda para protexer a vía, xa que é unha zona moi montañosa. Isto está situado na parte desta estrada que discorre dende Navia de Suarna hacia Fonsagrada e, ademais, que conta con moitísimas curvas. E por eso se vai a incorporar máis metros de bionda para garantir a seguridade. E se vai a realizar tamén unha variación dos taludes que están proxectados para mellorar tamén, neste caso, a seguridade, e a estrada se vai a realizar nun marco prefabricado para respetar o ancho do río que pasa o carón da obra. Polo tanto, respetamos o discorrer do río, neste caso, e melloramos a seguridade, tanto con ese incremento nos metros da bionda como na variación que se proxecta dos taludes. Esta modificación na estrada que une os concellos de Fonsagrada e Navia de Suarna incrementa o custo total da obra en preto de 200.000 euros sobre un custo inicial que podemos recordar todos que xa era de preto de 600.000.
Consideramos que esta é unha vía principal e moi importante porque conecta os núcleos dos dous concellos, Navia de Suarna e Fonsagrada, e está previsto que estes traballos se executen entre os puntos kilométricos o 0, é dicir, o inicio, e o 4,35, ata os 4 km 350 metros. E logo, noutra orde de cuestións, tamén, neste caso, referido a concellos, pero con respecto a convenios, na sesión de hoxe incluímos unha modificación do convenio que está asinado co Concello do Corgo para arranxar diferentes pistas e agora con remanentes, co que nos queda dos aforros dese convenio, pois se van a investir máis de 30.000 euros na pavimentación do acceso dende Vilachá ao límite municipal en Marce. E tamén se vai a facer outra actuación, vaise a pavimentar a pista que une a estrada provincial a LUP 2918 con Boelle. E isto sería no que levamos hoxe relativo a convenios con concellos. Tamén aprobamos, noutro orde de cousas, 5 contas xustificativas do programa de recuperación e incorporación de terras para a posta en produción de recursos agrogandeiros, é dicir, daqueles terrenos que estaban abandonados e que coa colaboración da Diputación se puxeron a producir, que en total estas subvencións suman preto de 5.500 euros para poñer en valor eses terrenos e que estén hoxe xa en produción e son máis de 10 hectáreas e se corresponden cos concellos de Baralla, de Afonsagrada e de Pastoriza. E pasando a outras cuestións en materia de emprego, levouse a esta Xunta de Goberno e resultou aprobada a ampliación da listaxe de emprego temporal para o posto de emprego de traballador social. E quedan aprobadas as bases específicas neste sentido para a listaxe de emprego para este posto de traballo, de traballador social, que complementan as bases xerais que van a rexer o procedimento selectivo para que se amplíe esta listaxa. Vai haber convocatoria pública para que todas as persoas que estén interesadas poidan participar neste procedimento selectivo e as bases e tamén esa convocatoria deste posto de traballo vanse a publicar no Boletín Oficial da provincia, no BOE, nos próximos días. Unha vez aprobado en Xunta de Goberno, pois se procede á súa publicación que terá lugar nas vindeiras datas. Con isto o que facemos pois é evidenciar tamén o compromiso da institución, da Deputación, para ofrecer un servicio de calidade, xa que estas listas de contratación de traballador social son para traballar principalmente nos centros de atención a maiores, nos que xa están abertos e nos que ao longo deste ano agardamos poder tamén abrir con certa inmediatez. E todo isto é o que temos para contarvos da Xunta de Goberno de hoxe, reiterar o agradecemento pola vosa presencia. Yeah.